Desde a CIGA convocamos manifestación nacional en Compostela para este 28 de xaneiro en defensa dun sistema público de pensións. O motivo que nos leva a facer esta convocatoria é porque de novo hai unha campaña a nivel mediático por parte do capital financiero e daqueles partidos do sistema que o apoian, como é o Partido Popular ou o PSOE, intentando facerlle creer á poboación de que o sistema público de pensións non ten futuro. Polo tanto, que hai que producir reformas importantes no mesmo, que vai pola vía de intentar fortalecer o que é o sistema privado de pensións. Nós pretendemos precisamente demostrar que isto é unha gran mentira, que aquí o que ten futuro e o que é garantista para a maioría da poboación é o sistema público de pensións, o que pasa é que hai que facer unhas políticas económicas e laborais moi distintas a que veu facendo ata agora o Partido Popular a través das súas excesivas reformas laborais. Hai que camiñar cara a un modelo que favorezca a creación de emprego, emprego de calidade, e, polo tanto, eso é perfectamente garantista do sistema público de pensións. O que é realmente perigoso é o sistema privado, xa que a través da especulación nos mercados financeiros non hai garantía de que cando aqueles que estén asociados ao mesmo que iran a cobrar a pensión haxa recursos para pagarle. Non? Polo tanto, é un problema de modelo, de sociedade, é un problema de modelo económico, é un problema político, e a única maneira de combatelo é a través da movilización e da contestación social. Por iso consideramos que é moi importante a participación este día 28 na manifestación que convocamos aquí en Compostela e por parte da Confederación conseguir a movilizarnos na defensa dun sistema público de pensións de cara ao futuro, intentando tirar abaixo todas as contrarreformas que se fixeron nos últimos anos que supuxeron un deterioro moi importante na calidade das pensións.